A traxedia volveu sacudir a vila de Caldas de Reis. Ao redor das 11 da pasada noite, os servizos de emerxencias foron alertados pola colisión dun camión e un vehículo na estrada N624. O aviso o deu o condutor do camión, que en estado de shock advertía da gravidade na que se atopaba a súa muller que circulaba con el de copiloto e os 3 ocupantes do vehículo. Ao chegar os servizos de emerxencia, atoparon ferida de gravidade na estrada a muller do camioneiro e falecidos os ocupantes do vehículo, 3 mozos de entre 18 e 24 anos. Cando chegamos nos atopamos cerca os feridos do camión, cos tres falecidos que foron escarcelados polo Consorcio de Bombeiros Provincial, donde colaboramos coas labores. O vehículo proviña da PO 221 altura da presa de Caldas de Reis. O camión circulaba pola estrada N624. As causas do accidente aínda están sin investigar, pero todo apunta ao que o turismo saltou o sinal de stop e xirou na dirección prohibida sen que o camión puidese facer nada para esquivalo. O condutor era un mozo de 19 anos que carecía de carné de conducir. Pois en principio polas primeiras circunstancias parece ser que o camión ven de dirección Cuntis, deste cruce que temos ás nosas espaldas estaría saindo o turismo. Pois tratase dunha colisión frontolateral por circunstancias que investiga a Garda Civil, con triste desenrolo onde temos que falar de 3 persoas xóvenes falecidas. Ao tal lugar se desprazaron os efectivos do Parque de Bombeiros de Ribadumia e Vilagarcía, a Policía Local de Caldas, as agrupacións de Protección Civil de Caldas, Moraña, Cuntis e Portas, a Garda Civil e o Servizo de Conservación e Mantemento das Estradas. Para atender as vítimas foi necesaria a actuación da Ambulancia de Caldas e a Ambulancia Medicalizada do Salnés. Pois mira, nós recibimos o aviso do Centro Integrado de Emerxencias Centro de Galicia alrededor das 11:30 da noite, onde se despliega de maneira inicial tanto o noso equipo de Protección Civil como a Policía Local para chegar aquí. Unha vez chegados ao accidente, facemos unha colaboración intensa cos equipos de urxencias sanitarias de Galicia 061, requírese tamén o equipo de bombeiros que xa estaba de camiño, dada a gravidade do sinistro. O accidente deixa en loito as 3 vilas das que eran procedentes os mozos falecidos. O condutor de 19 anos era natural de Moraña, a copiloto de 18 anos de Vilagarcía e o propietario do vehículo, que se atopaba no asento terceiro, tiña 24 anos e era de Caldas de Reis. A muller ferida de gravidade atópase no hospital cun pronóstico reservado.